Moi boas tardes a todos de novo neste encontro no CEGAC para rematar todas as cuestións que comenzaron a surxir a partir da primeira mesa redonda sobre a exposición Cultivar incertezas, comisariada por Ángel Cerviño no Centro Galego de Arte Contemporánea, con toda unha serie de actividades e proxectos asociados dirixidos, por unha parte, por Natalia Poncela no espazo de Aula Aberta e, por outro lado, as mesas redondas coordinadas e dirixidas por Miguel Anxo Rodríguez. Nos acompañan hoxe Ángel Cerviño como comisario da exposición, Miguel Anxo Rodríguez, Xosé Manuel Buxán Brán, decano da Facultade de Pontevedra, e temos a ausencia de Natalia Poncela por cuestións de digamos, de conciliación familiar, non podía nestes horarios para poder ocuparse dos seus fillos. Por lo tanto, bueno, enviamos desde aquí unha aperta moi cariñosa, moi afectuosa a Natalia, que nos estará seguindo polas redes. Vamos a comenzar primeiro por unha serie de preguntas que chegaron ao mail disponible para citar este tipo de interacción por parte do público. E a primeira pregunta que envía Rosa María Fernández García é unha pregunta que non está directamente relacionada co tema que estamos falando, pero indirectamente sí poderíamos pensar que o está. Vou ler primeiro a pregunta e vou contestar eu plantexando precisamente esa cuestión. Querría plantearles esta pregunta porque me interesa mucho conocer el punto de vista de los intervinientes. Quizás recuerden que el año pasado, en uno de los festivales de música más importantes de Europa, el Maggio Fiorentino, se presentó una versión de la ópera Carmen que hizo correr ríos de tinta porque su director escénico, Leo Muscato, cambió el final de la ópera en la versión original de Carmen. Muere a manos de su amante y, como denuncia el heteropatriarcado, es Carmen quien mata a su amante. Querría saber qué piensan las personas de la mesa acerca de la incertidumbre que genera en el público mayoritario las intervenciones tan libres sobre libretos y óperas de las grandes obras que la tradición ha asentado en el canon de una forma inamovible. Yo creo que desde un punto de vista hermenéutico y siguiendo los postulados de Gadamer o Ricoeur, estas intervenciones no alteran lo que de verdad aporta la obra, no alteran su esencia de verdad, la libertad extrema de Carmen en este caso, y que si bien alteran lo que dice la obra, no la contradicen en su esencia de verdad. Pero claro, este tipo de planteamientos yo comprendo que genera bastante incertidumbre. Mucho ánimo para la mesa redonda, mis mejores deseos y lo veré en diferido por la noche cuando acabe con la presentación de Aix-en-Provence. Un abrazo muy cariñoso, Rosa. Bueno, yo querría decir que efectivamente los clásicos están para que sean releídos y si no son releídos quedan sin ser clásicos, ¿no? Y esto es algo que acaba siendo un problema porque probablemente en este momento estamos olvidando a los clásicos y los clásicos son referencias no tanto para seguirlas de manera directa, sino para que podamos discutir. Toda nuestra cultura está fundada precisamente en una discusión con los clásicos, en un diálogo permanente con los clásicos, desde la Edad Media, con los clásicos latinos y a través de la modernidad y la contemporaneidad, con los propios clásicos de esa modernidad, del Renacimiento, del Barroco, etcétera, ¿no? Es cierto que esta alteración podría
plantear, digamos, como ciertas, no diría dudas, sino sorpresa, pero lo que es muy importante para la ópera hoy es que es un campo extraordinario de experimentación, de relectura y de reorganización. Yo no diría que eh, hay una alteración del sentido que tiene. Es cierto que es realmente el final, ¿no? Es el momento final donde Carmen no es asesinada, sino que se convierte en ejecutora de su propia venganza. Ella es quien dispara para protegerse del puñal, pero a mí me ha hecho recordar esta pregunta cómo ha habido un caso judicial en España terrible de una separación que acaba en el asesinato y ocultación de los dos hijos comunes en una pareja. Es el famoso caso de Córdoba, que hoy me ha recordado enormemente a Medea. Eh, el despecho llega precisamente hasta esa locura de el asesinato de los propios hijos como eje de venganza. Y es algo que además se repite en toda la violencia de género que hemos ido viviendo de una manera mucho más cercana en todos estos últimos años. Por eso los clásicos quizás son tan importantes, ¿no? En el fondo no es tanto el leerlos de manera literal, sino que sean interlocutores de nuestros propios problemas, ¿no? Que todas las Carmen a partir de ahora tengan ese final, pues me parecería absurdo, pero que una Carmen en concreto o dos o tres puedan alterar y puedan interpretar, me parece absolutamente beneficioso también para la pervivencia y la vitalidad de Carmen, ¿no? De Carmen o de cualquier otro modelo clásico de narración o de tipología. En el fondo los clásicos nos están proponiendo modelos, tipologías, nos están proponiendo espacios de referencia que son espacios de discusión, porque los clásicos se plantearon de alguna manera no como canon, sino que antes de ser clásicos eran obras que permitían la discusión pública. Probablemente la antigüedad tenía modelos de debate mucho más libres de los que tenemos hoy. Yo creo que lo políticamente correcto efectivamente está ejerciendo una coacción eh, absurda, mojigata. Es como volver a tener una Inquisición y a unos curas que van, digamos, de modernos. Y en ese momento había una manera de decir que es lo que ha permitido que esos clásicos sean clásicos, ¿no? Que nos sigan interpelando y que nos sigan diciendo cosas. Por eso invitaría precisamente a que o sea, la cuestión de los clásicos, tenemos que volver a los clásicos porque nos siguen diciendo cosas, ¿no? Y porque además pertenecen tanto a la cultura como a la contracultura. Y entiendo ahí que hay que ejercer también una valentía con respecto a ese tipo de cuestiones, ¿no? Yo creo que considerar los clásicos como pertenecientes a un determinado modelo de pensamiento es privarles precisamente de su capacidad eh, eh, de ruptura en todo el siglo XVIII y el siglo XVII. Hay toda una serie de obras que están planteando la cuestión de la monarquía absoluta, la cuestión de los matrimonios forzados,
no sé, estoy pensando en Beaumarchais con Las bodas de Fígaro, El sí de las niñas de Moratín, las comedias de Goldoni, y son temas que están en el teatro y están planteando una ruptura de ese planteamiento, digamos, familiar, de intereses, de matrimonios pactados. Todos los procesos culturales son enormemente lentos y por eso hay que verlo también en su contexto. Ha habido, y con esto acabo, ¿no? Y he estado muy en desacuerdo con ese tipo de planteamientos de renegar, no sé, de grandes clásicos porque tuvieron frases o ideas que hoy serían consideradas como antifeministas, pero bueno, es que es no entender lo que es la propia historia, ¿no? Y uno no puede estar de acuerdo con todo lo que dicen los grandes clásicos, sino que tiene que tener una visión también distanciada, ¿no? De otro modo, estaríamos siendo excesivamente literales y no interpretativos. Y yo creo que nuestra cultura es básicamente interpretativa como nosotros mismos. No sé si tenéis alguna cuestión ahí para comentar o para añadir. No. Pasamos. Bien, pues voy a pasar a otra pregunta que es una pregunta muy concisa, muy directa y que va dirigida a Ángel Cerviño, ¿no? Como comisario. Eh, eh, ¿Cómo fue el proceso de selección de piezas? ¿Se pensó primero en los artistas y luego en las piezas o al revés? Y luego, conectada, hay otra pregunta que yo creo que tiene bastante que ver. Dice, hay piezas de carácter monumental, Mónica Cabo, Reyes, Amaya González Reyes, Marcos Covelo, Perianes, algunas tuvieron impacto na historia recente da arte galega. As bienales de Pontevedra propiciaban un espazo de experimentación no espazo público que supuxo a súa desaparición, a desaparición das bienais. É dicir, ten unha vinculación, entendo que hai unha certa vinculación entre as dúas preguntas. Ángel, adiante. Bueno, é unha pregunta que ten moitos lados ou moitos rabos, non? Moitos brazos. Entón vamos a ir por partes. Penso que empezando pola primeira fase da pregunta, como foi feita a selección, bueno, pois un pouco mixta, non? Tanto, claro, cando empecé a pensar nesta exposición, xa teño en mente casi un mini corpus, non? Porque, claro, cando pensei en esta exposición, eu leo moitos anos traballando con estos artistas saídos da facultad, os coñezo a todos, coñezo os profesores, coñezo un pouco a trayectoria. Entón, cando plantexas o proxecto, xa tes en mente un corpus inicial, non? Ese corpus está conformado tanto por obras como por artistas. Hai obras, como tamén citabas nesta segunda parte da pregunta, que cunha espectacularidade, non? Notoria, como son a de Mónica ou a de Mónica Cabo, a de Amaya González Reyes, na que xa as tiña en mente casi que antes de pensar nos propios artistas. Pasou o mismo con algunha pequenísima, como o mini lienzo de Mar, non? De que se me foi agora. Mar Ramón. De Mar Ramón. Quer dizer, que hai obras que xa as tiña en mente nada máis pensar na exposición. E despois o outro, pois foi xa unha tarea de sobre todo, tratar de que houbera unha certa correspondencia cos 30 anos, non? Que houbera representación de artistas da primeira jornada e da última, un pouco de toda a trayectoria. E a verdad que foi a parte máis complicada deste traballo foi, como xa o falamos moitas veces, deixar fora tantísimos proxectos importantes e interesantes que podrían estar ca mesma calidade aquí, non? Facendo un cálculo estimativo, son 2000 e pico alumnos os que saíron nestes 30 anos, a unha media de entre 80 e 80 e pico por promoción. Entón, bueno, a dificultade de escoller os proxectos foi un pouco digamos, a parte máis dura
selección. E despois a segunda parte viña máis relacionada ca Bienal. Efectivamente, a Sí, Bienal... é outra pregunta, en Sí, é outra realidade. pregunta, sí. A Bienal de Pontevedra penso que foi importantísima dentro do sistema de arte galega. Ben é certo que ao principio non tuvo moita relación ca facultade, sí que foi collendo, non, as últimas edicións máis relación, xa había proxectos de alumnos e proxectos específicos relacionados ca facultade. Penso que, relacionada ou non, foi unha perda, digamos, importantísima. De feito, cíclicamente se retoma o asunto, a posibilidade de volver a poñelas en marcha, cambian as diputacións, cambian os responsables culturais das diputacións e a cousa, digo, a diputación porque era o organismo fundamental, non, da que estaba a Bienal. Entón, parece que sempre hai cada ano, cada pouco tempo, o pensamento de volver a retomalas. Bueno, hasta polo de agora non che chegou a encontrar a maneira de facelo, non? Penso que igual agora unha asociación ou unha colaboración entre a propia facultade, o propio CEGAC, incluso, e a Diputación de Pontevedra, a Diputación Concello ou algún outro organismo cultural, sí que podía pensar en convertirse en motor impulsor de unha nova dun novo ciclo de binais que foron importantísimas, vamos. De feito, pues, visto incluso desde o punto de vista da visibilidade, foi a última vez que os propios artistas galegos como grupo tiveron visibilidade en Madrid, visibilidade fora, era un evento casi que se esperaba, estaba moi ben, eu na miña vida pasada de publicista e de comunicador, era unha celebración que estaba moi ben comunicada, estupendamente comunicada. De feito, se esperaba en Brán, viñan os críticos, estaban aquí, salían nos periódicos, era un traballo de comunicación das Bienais perfectamente feito. E, bueno, aí están os catálogos para ver o que se fixo en todas as exposicións, vamos. Eu penso que cando estábamos aquí vivindo na época pre-facultade, pre-CEGAC, era o evento central do ano, casi que. Non sei se me queda algunha cola por aí que responder, pero se non, aquí os compañeiros que apunten algo. Non sei como viviron eles esa aparición e desaparición. Eu, claro, aparte como pontevedrés, vivín as bienales precontemporáneas, non? Se levaba unha tradición anterior á contemporaneidade, pero aínda así era unha cita ineludible, vamos, era pasar por aí polo Palacio da Diputación e ver aquelas exposicións. Bueno, ali vimos por primeira vez, cousas que despois foron importantísimas na miña carreira. Nas Bienais vin por primeira vez a Juan Muñoz, vimos unhas Bienais con moldes majestático, vimos, vamos, cousas importantísimas, Ferran García Sevilla, o conocín aí colgado nas paredes da Diputación tamén, o sea, moitísima xente, foi a primeira vez que topamos con el aquí. Bueno, penso que por aí pode quedar a resposta. Non sei se por aí queres aportar. José Manuel, se queres comentar así algo... Sí, eu, por exemplo, tamén é casi unha relación tamén sentimental, perdón, medio sentimental, porque efectivamente eu a primeira Bienal que vexo é cando aínda son estudante de Belas Artes en Bilbao, na Facultade de Bilbao, e efectivamente era un festexo de contemporaneidade. Mesmo se fixo, aproveitando o tema das Bienais e o tema de Pontevedra, non hai que esquecer que a xénese de que Belas Artes este en Pontevedra procede precisamente da propia Bienal, porque créase un congreso, o que eu asistí sendo estudante, un congreso en Pollo Pontevedra, que é o xermolo de onde nace todo, onde están aí unha mancha de profesores de facultades de Belas Artes de España facendo comunicacións e ponencias sobre Belas Artes, etc. E iso foi como o pistoletazo de saída. Eu casualmente estiven como estudante, como alumno asistente a ese congreso de Pollo, e efectivamente iso unido, que coincidiu ademais, creo lembrar, se non me equivoco, con unha Bienal, que fóramos incluso a propia xente
que nos coñecimos no Congreso de Pollo, pois a visitar a Bienal, etc. E efectivamente, despois a Bienal foi medrando e eu lembro cando empeza a ocupar mesmo espazos da propia facultade do cuartel de San Fernando para ser usados para exposicións. Tamén, por exemplo, cando mesmo o Instituto Valle Inclán de Fronte é utilizado para performance e para intervencións nas aulas do Instituto tamén para espazo expositivo, etc. Entón, bueno, efectivamente, a Bienal que aquí que apareceu así de súpeto a partir desta cuestión, pois efectivamente tamén forma parte da historiografía da Facultade de Belas Artes e, por supostísimo, tal como acabas de decir, Cerviño, na historiografía da arte contemporánea na Galiza, efectivamente. Sí, eu vexo desde unha perspectiva histórica, eu non vivín tan de preto, no? O que eran as experiencias e as visitas ás bienais, menos na última parte, nas últimas edicións, no? Que sí que as puiden ver. E o que sí eu entendo é que a Bienal realmente recollía un concepto máis antigo do que era a idea de exhibición, de exposición de arte. Naceu un pouco como unha especie de traducción do que era os salóns nacionais, non? Exhibir a arte que se facía arte actual, pero tamén cuns criterios que a veces eran bastante endebles, bastante frouxos, nas primeiras edicións, sobre todo, non? Hai que pensar que a Bienal de Pontevedra nace a finais dos 60, nace a finais dos anos 60. Entonces, nesas datas, claro, naceu moi vinculado tamén co turismo, a cuestión de intentar renovar, renovar a imaxe de Pontevedra, ¿no? Como unha cidade turística, cultural, ¿no? Unha pequena capital cultural de Galicia, ¿no? E realmente axudou a fortalecer un pouco tamén a imaxe que teña polo Museo de Pontevedra, de ser unha cidade realmente que lle daba valor á cultura, ¿no? E moi vinculado nesa época, final dos 60, 70, co turismo, épocas estivais e, moito interese en reforzar esa imaxe. Que pasa? A nivel de criterios ou de xurados, era moi heteroxéneo e nas primeiras edicións, bastante, como era habitual nese tipo de certames, non había un criterio claro, había unha mezcla moi evidente, non? Que pasa? Que co paso do tempo, a partir dos anos 80 sí que se empeza a dar unha definición máis clara e empeza a enlazar a Bienal de Pontevedra co que é o moderno concepto das bienais internacionais de arte, como fenómeno que xa máis característico xa dos anos, sobre todo dos anos 90, a partir dos anos 90, ¿no? Que ten que ver coa idea de comisario. De que un comisario ou un equipo comisarial leva a cabo unha selección de obras, ¿no? Para amosar en distintos espacios da cidade, ¿no? Poden ser interiores ou exteriores. Entón, nese sentido, eu penso que a Bienal realmente fixo un tránsito, un percorrido entre un concepto antigo de Bienal de arte clásico, por así decirlo, que veña de moi atrás, a un concepto moderno que lamentablemente se truncou moi pronto, porque realmente a última edición non sei se foi do 2010 ou 2010. 2010. Claro, xa un concepto máis actualizado do que son as bienais internacionais de arte, máis achegado ás novas dinámicas. Foi unha iniciativa que activou, importante tamén para activar o que é o concepto moderno de políticas culturais, que non había, que non existía en Galicia apenas, non se fixera nada. E entón, esa idea de grandes eventos, con ese enfoque público, moitas veces vinculado co turismo, pois é estaba anunciando un pouco algunhas das dinámicas máis actuais en relación coa arte, coa difusión da arte e a presentación pública da arte, non? Xa cando remata, como acontece con outras bienais, por certo, con outro tipo de bienais, coincide o remate destas bienais coa aparición ou con un funcionamento máis ou menos normalizado dos museos, de espacios de arte contemporáneo. En Vigo pasou algo máis ou menos semellante, salvando as distancias, co tema da fotobienal. A fotobienal acaba a fotobienal de Vigo cando empeza a funcionar o marco.
Sí, o problema, entendo, neste senso é que, por exemplo, o legado da Fotobienal de Vigo, que é importantísimo para comprender o desarrollo da arte galega e, sobre todo, a presencia de Galicia en termos internacionais no ámbito da fotografía, acaba sen deixar ese espazo de intervención, de proxecto, de relectura do territorio, que é importantísimo no desarrollo tanto de coleccións como de proxectos de configuración de coleccións, en fin, incluso de museos. Entendo que a desaparición da Fotobienal de Vigo, que foi pioneira en España en moitos sentidos, de convidar, por exemplo, a moitas figuras internacionais que recalaron en Galicia e que organizaron proxectos específicos sobre Vigo, sobre o seu territorio, sobre outras partes do territorio galego, etc., foi crucial, ¿no? Esa perda, esa perda dese sentido de organización, porque todas as bienais teñen tamén unha cuestión de encargo de proxecto, de involucrar o contexto, de reler o contexto. Entendo que tamén, bueno, foi unha perdoa para a facultade, no? Eu me lembro, eu fui o comisario da última Bienal e coa Facultade de Pontevedra tivemos un traballo intensísimo de actividades, non só de presentación, sino tamén de actividades cos grupos, para presentar dentro da Bienal o que se estaba facendo na facultade. Incluso hubo proxectos como de Paloma Cabello, que era profesora de mediación naquela altura, de proxectos para o curso dos seus alumnos, de proxectos de mediación sobre a Bienal nas rúas, nas prazas de Pontevedra, en termos de publicación, en termos de actividades. Foi unha experiencia riquísima, ¿no? Esa é a perdoa que entendo que un museo non pode suplir. Un museo ou un centro de arte é outra cousa, ¿no? A Bienal é algo que axuda e que contribúe a esa consolidación do espazo local, ¿no? Do espazo local en relación ao internacional, dun xeito moito máis dinámico. Ben, hai tamén unha pregunta precisamente sobre hai varias preguntas dirixidas á facultade, ¿no? A Facultade de Pontevedra e a Facultade de Santiago. Hai unha pregunta de María Gil Martínez, que vou lerla completa. Escribo para enviar unha pregunta en relación coa mesa redonda da presentación Cultivar Incertezas. Por aquí vai. En primeiro lugar, gustaríame felicitarvos pola exposición e por todo o conxunto de actividades propostas en relación. Penso que é un paso moi importante e significativo de cara a formar un discurso propio da arte contemporánea en Galicia que aglutine as facultades de Belas Artes, de Historia da Arte e o CEGAC. Como apuntabades na mesa redonda, a creación da Facultade de Belas Artes, o nacemento de CEGAC, o peso de María Luisa Sobrino na USC e todo o conxunto de crítica e comisariado que xurdiu desta revolución foi fundamental para crear un corpus artístico contemporáneo galego. Penso que cada peza é imprescindible, inda que, a día de hoxe, siga parecendo que existen certos muros entre institucións e facultades e de ambas co mundo profesional. Neste sentido, e relacionado
co que falabade sobre o interior da facultade e o exterior da mesma, onde igual o alumnado non era de todo consciente do que sucedía ao seu redor, pregúntome, pensando de cara ao futuro, como credes que influirá este tipo de proxectos expositivos nesta relación? É este o camiño para derrubar dunha vez estes muros? Si queres, Santi, empezo contestando eu. Claro. Pois, eu creo que con todo o que significa e o infinitamente agradecido que está Belas Artes a que o CEGAC faga esta exposición, hai que decir que isto non é algo que nace agora. Quero decir que o CEGAC leva moito tempo con diferentes direccións, por fortuna tamén, convidando o seu profesorado e os artistas surdidos da facultade, e iso é un infinito valor que está aí na mochila de Santi, agora como director, e como mochila do CEGAC. Quero decir, é algo que non nace hoxe, sino que vende vello. Profesorado que expón aí, alumnado que expuso aí en múltiples exposicións colectivas e mesmo en algunhas individuais, e infinidade de compañeiras e compañeiros da facultade e mesmo egresados da facultade que participaron en mesas redondas, textos para catálogos do CEGAC, etc, etc, etc. Eso é un infinito valor que ten o CEGAC e que ese muro do que fala, por fortuna, a verdade é que nunca acabou de ser un muro en si mesmo, porque o CEGAC, eu considero que me atrevo a decir que ningunha das direccións do CEGAC estivo de costas á facultade e a xente que traballa na facultade, porque eso significaría estar casi de costas á realidade galega. E iso é unha bendición que ten o CEGAC e Belas Artes de que ese muro. E creo tamén, por fortuna, que con maior ou menor fortuna o fan todas as institucións artísticas galegas. Prácticamente todas, creo que todas tiveron que mirar necesariamente cara a Belas Artes, sexa ao seu alumnado ou sexa cara aos seus docentes, docentes, artistas, investigadores, curadores, críticos, artistas estudantes, artistas que fixeron proxectos de formación artística nos centros. E isto, como decíamos na mesa redonda anterior, previa a esta, creo que está todo o tempo presente nas institucións galegas. Entón, persoalmente, eu creo que ese muro nunca existiu demasiado. E creo que, en xeral, as institucións artísticas, pero falo de moitas institucións artísticas, podo poñer, por exemplo, institucións de niveis moito máis básicos, como son, por exemplo, o Centro Cultural Marcos Valcárcel, da Deputación de Ourense, igual que podo falar da Fundación RAC en Pontevedra, ou que podo falar de o Torrente Ballester en Ferrol, tamén. O Centro Cultural Torrente Ballester, etcétera, etcétera. Entón, eso é significativo de como, todos os profesionais que traballan en todas esas institucións artísticas son moi conscientes de que estar en contra ou de costas á facultade sería absolutamente desprestixialos a eles mesmos como profesionais. Hai, en cambio, outra cuestión que é máis peliaguda e que igual non se tratou estes días e que ocorríxeme a min a partir de agora do que estabades a falar, que ás veces os propios muros os xeneran os propios estudantes. É dicir, no sentido de que moitas veces o alumnado, e quizáis isto ocorre con máis frecuencia nas últimas xeracións, está un chisco de costas moitas veces ás propias institucións. É dicir, no sentido de que se o CEGAC ou o Marco ou a Torrente Ballester están a organizar un curso, un obradoiro, un taller, etc., etc., ás veces nos topamos con que o alumnado non é copartícipe e activa esos resortes para a súa formación. Ou nos topamos, eu son docente dunha materia optativa que se chama Xestión, Ámbito Artístico e Mundo Profesional. E entón, todas estas cuestións
da museografía, do que está fora da formación da facultade, para min son cruciais. E me atopo todo o tempo coa infinita sorpresa, desagradabilísima sorpresa, por outra banda, de que moitas veces o alumnado está tan mergollado no seu currículum académico que esquece ir a ver exposicións no Marco, no CEGAC, na Fundación Luis Seoane, no Centro Cultural Torrente Ballester. Eu fagolles un exercicio que consiste en que fagan un estudo dunha institución artística e que fagan un estudo do quen a dirixe, a programación no último ano, etc. etc. E podedes creer que moitos deses estudantes que son de cuarto de Belas Artes do último curso, descubren por primeira vez moitas das institucións. Eso sí que é un muro que estamos levantando e do que somos todos culpables, en primeiro lugar o propio profesorado, e tamén as novas formas de educarse o alumnado, que están moito máis pendientes das imaxes que penduran en Instagram que de coller e de ir a ver unha exposición. E iso, non sei se foi surdindo nestes debates, en estas cuestións, Santi, de que se están a falar, pero creo que é un tema grave ao que temos que intentar poñer remedio entre todos. Eu creo que as institucións están poñendo moito da súa parte, a xente da curadoría o está tamén a poñer, e as institucións, por suposto, tamén. Pero algo pasa cultural e socialmente nestes tempos nos que vivimos, que ese alumnado que debería ser moito máis activo e que debería moverse con naturalidade a Santiago ou a Vigo para ver exposicións, ou mesmo ao Museo de Pontevedra, despois, para sorpresa nosa, mesmo sendo estudantes de Belas Artes, non o fan. E isto é algo que está no debe de todos nós, algo que está por arranxar. Sí, en relación con ese tema, eu creo que sí que é evidente que hai algún tipo de salto de distancia, ¿no? Distancia que moitas veces fai que o alumnado pues non se achega ás institucións culturais ou ao ámbito expositivo, ¿no? Algo pasa, eu creo que un pouco, culpables somos un pouco todos, porque hai bons proxectos, hai boas exposicións, pero tamén é certo que, efectivamente, coas referentes culturais, os modelos ou referentes culturais, en moitos casos, para a xente nova, está tamén noutras formas de cultura, a veces cultura dos medios de masas ou outras formas culturais. Entonces, a veces tamén, en ocasións, pode ser que non sexan tamén atractivas algunhas propostas, que non lles tiren, non lles realmente estimulen. E en outras ocasións, o que comentaba antes tamén, o que comentabas, José Manuel, as propias inercias docentes, estudiar para os exámenes, facer os traballos, que logo hai que pensar tamén que teñen vida ao marxe da vida persoal, ao marxe da universidade. Entón, tamén poden estar facendo tamén actividades de tipo persoal ou cursos ou o que sea, non? Entón, a veces, o día non dá para máis, tamén. É outro posible motivo tamén, que o día non dá para máis. De todas formas, eso, están as inercias docentes, están outros modelos culturais, outras referencias culturais que eu creo que están moi presentes para o ámbito da xente nova que están estudiando nas titulacións, en Historia da Arte, en Belas Artes, ¿no? Titulacións vinculadas coa creatividade ou coas artes, ¿no? Entón, eu tamén estaba pensando, cando estabas falando, de que a veces tamén é boa estrategia formular propostas que podan ser distintas das habituais. Por exemplo, esta exposición, o que preguntaba a María, ia por aí un pouco a pregunta, se podía facilitar un pouco que hubiera máis achegamento. Esa exposición realmente plantea esta presencia de Belas Artes, fai máis visible, por así decirlo, ¿no? A Facultade de Belas Artes dentro dun contexto museístico, ¿no? É certo que levamos anos vendo alumnos ou profesores pasando polas salas de exposición e polos catálogos, pero esa exposición fai visible a importancia e todo o que está producindo a facultade como conxunto, ¿no? De Belas Artes, ¿no? E estaba pensando que hai certo tipo de actividades ou de foros que poden ser moi propicios para que se encontre xente, para atraer xente, estudiantes de Belas Artes, de Historia de Arte ou outras titulacións. En ocasións, seminarios, congresos, reunión de investigadores,
a veces axudan, facilitan a que veñan investigadores de aquí e de alá, non? Un pouco de ámbitos moi diversos, non? Estaba recordando, por exemplo, no seminario de novas narrativas, cando organizamos, non? Pois, o seminario, nos veíamos como, bueno, como estaba xunto con a Garledo, estábamos na coordinación, non? Do seminario, veíamos os matriculados, non? E veíamos que había moita xente, moitos estudantes que viñan de Historia de Arte e outros moitos viñan de Belas Artes. Aconteceu un pouco, recordaba un pouco o máster de Arte Contemporáneo que dirixiu Marisa Sobrino, que nas 5 edicións que tivemos había alumnado de Historia de Arte e alumnado de Belas Artes. E non, algunhas das sesións se celebraban, as clases se celebraban no CEGAC, no mesmo CEGAC. Quero decir, en ocasións eu creo que tamén é unha liña que pode ser moi estratégica, moi interesante, propiciar certo tipo de encontros, de seminarios ou ámbitos que poden realmente tirar un pouco tamén de estudantes ou de xente interesada, non ten por que ser solamente estudantes universitarios, pero que a partir de certos temas, de certos debates, realmente poden facer un pouco, poden tirar un pouco da xente, poden tirar un pouco da xente, atraer un tipo de público que moitas veces non acaba de achegarse aos museos, un pouco por inercias ou por motivos que sexan, non? Ángel, non escoitamos. Ahora sí, é que tiña desactivado o micrófono. Digo que, bueno, que é verdad que, como decía Xosé Manuel, que sí que pasaron alumnos e pasaron profesores polo CEGA en concreto, por outras institucións museísticas ou por outros centros, pero tamén é verdade que cada vez que falas, e eu falo a menudo do meu traballo curatorial con xente, con alumnos e con máis novos e máis vellos, a crítica non da hora, senón dos últimos anos, viña sendo que os deixaban de lado, non? Que non se preocupaban do traballo dos artistas locais, que estaban máis centradas en exposiciones con maior visibilidade de artistas foráneos ou de artistas con unha visibilidade importante na escala internacional. Entón, sí que, sendo isto a medias certo e a medias incerto, non? Quero dicir que é verdade que había certa presencia, pero é verdade que a presencia podía tamén ter sido maior nos últimos, estou falando dos últimos 10 ou 15 anos, non de ahora mesmo. Sí que está, eu solo incidir nun momento no que dice Miguel Anxo, que sí que igual que había desde as institucións, desde o CEGAG en concreto, desde todas as institucións en xeral, articular esas outros canles, outras actividades máis enfocadas a esta conectividade entre o alumnado e a propio prácticas didácticas da facultade e a institución museística, o CEGAG ou o Marco en concreto, que ademais está máis cerca aínda. Quero dicir que unha das razóns desta exposición ou deste proxecto expositivo era un pouco tamén facer de engrasar esta relación entre as dúas institucións, non? Darlle un impulso a que realmente a colaboración se faga máis forte e máis ampla. Penso, bueno, solo decir eso, que é verdad que os alumnos pasan por aí, pero é verdade que teñen que pasar e que poden pasar moito máis. Ese está. Sí, Xosé Manuel. Es que como es unha cuestión moi interesante e moi viva, creo que collimos aí un oso interesante para morder. Efectivamente, eso conecta con outra cousa, o que acaba de decir agora Cerviño, conecto con un asunto importante. Tamén é verdade, igual que dixe en todo o anterior, que efectivamente, ás veces, e en certos períodos, as institucións artísticas non se prodigaron moito co escenario artístico galego. E isto é así. Por exemplo, o Marco tivo un longo período de tempo no que estivo moi de costas o escenario artístico galego. E isto, sobre iso, mesmo teño escrito. Quero dicir que xa é algo que está escrito e contado. Perdón, o Marco tiña establecido dentro do seu programa de traballo, hasta fai ben poucos anos, que non se facían individuais de artistas galegos vivos. Os artistas, unha das primeiras foi a de Jorge Barbie, me parece. Non foi fai 15 anos. Pois sí, pois eso, bueno, eu creo que eso xa me parece xa un dislate
E xunto con iso, efectivamente, eu creo que é sintomático que, por exemplo, o Marco principia a mirar cara a realidade galega justamente cando conta con pouco orzamento. É dicir, igual que tamén digo que sempre estiveron, porque tamén o Marco tivo cousas próximas ao escenario artístico, por exemplo, ao escenario artístico galego, co tema do anexo, etc., pero sí que é verdade que en períodos moi longos e en anos, digamos, de orzamento glorioso, en esos momentos esquecía por completo o entorno máis próximo. E eso, bueno, pues hai que decirlo tamén, quero decir que así como todos están a xogar este partido con Belas Artes, efectivamente, corroboro e mesmo concreto o que está dicindo Cerviño en que eso ocurriu tamén en certos e tampouco todas as direccións do CEGAC tiveron o mesmo grau de implicación co contexto galego, eso tamén, pero era así un pouco mutatis mutandis, non? Unha visión un pouco amplia, pero efectivamente, claro, non todo de que todos estiveron entregados, e efectivamente ás veces, e iso tamén é outro valor desta exposición, o feito de que hai moito e bo no propio contexto máis próximo, e iso tamén creo que o falastes en outra mesa, é que ás veces o certo é que os nomes de relumbrón, certos nomes de fora efectivamente son fundamentais e son esenciais, pero teñen ás veces un chisco de relumbrón que non teñen os de proximidade, pero esa ecoloxía de proximidade tamén na arte é moi necesaria e moi vivificadora, e en ese senso, pois eu creo que tamén os artistas saídos da facultade en ese senso teñen tamén unha gran parte de razón cando din que en moitos momentos se lles esqueceu a eles a prol de outros nomes de fora. Pero non é unha cuestión de dentro ou fora, porque é fundamental que conviva todo, porque nada máis lonxe de un nacionalismo excluinte e cego e cerrado, sino que hai que vivir unha convivencia bueno, e a propia facultade proba diso, a Meirande un 50% do seu profesorado é de fora, e iso creo que tamén foi unha cousa moi beneficiosa para que o humus da arte galega se enriquecese con novos nutrientes. Eso totalmente de acordo. Pero bueno, era como un apuntamento, perdón, Santi, a isto que decía Cerviño. No, moi enriquecedor. Pero me gustaría lembrar que o Marco comezou a súa andadura con unha enorme exposición de Atlántica, que despois organizou exposicións moi interesantes como Urbanitas, Veraneantes, era outro... É dicir, colectivas onde había un sustrato local moi importante e que se deu a coñecer nesas exposicións colectivas, non? O CEGAC tivo probablemente máis sensibilidade de cara ou máis continuidade, non diría sensibilidade porque é un termo que podría ser confuso neste contexto, pero probablemente hubo máis alternancia de internacional, español, portugués, galego, non? Unha mistura, unha boa mistura, non? Unha mistura máis dinámica probablemente, pero tamén porque tiña colección. O que faltaba en Vigo era precisamente a fotobienal. Si a fotobienal houvese continuado, habría podido ser precisamente un alter ego, un interlocutor moi forte para o Marco de asentamento precisamente desas políticas culturais que estabais dicindo antes e desas incidencias no territorio, ¿no? Unha das cousas probablemente máis interesantes na formación dunha colección
que está asentada nun territorio con unha forte personalidade, precisamente esa documentación. Ese traballo o fixo a Fotobienal, o legado da Fotobienal está no marco, aínda que non está clara tampouco esa relación entre o marco e a colección. É unha colección que non se continuou, polo tanto é unha colección que está circunscrita a un período moi concreto, que é o período das fotobienais. E claro, iso é unha mágoa, porque como a mesma Bienal de Pontevedra, ¿no? Eses eventos sí están propiciando unha interrelación e unha conexión do local, do humus local, coa realidade exterior e internacional. E, sobre todo, unha das cousas probablemente máis importantes que vin moi ben nesa Bienal de Pontevedra era a importancia que para os voluntarios, os alumnos da Facultade de Pontevedra que podían traballar con artistas convidados, permitíalles unha nova visión, un crecemento, un enriquecemento. No mesmo CEGAC, que agora ten unhas limitacións máis fortes en termos de colaboración, voluntarios, toda esa parafernalia que teñen as bienais xa non é posible. Hai outras fórmulas de contratación, polo tanto, de emprego público, é dicir, todo é moito máis limitado. Esa é unha pérdua realmente de formación para os estudantes, ¿no? Nas bienais, estou pensando na Bienal de Mercosur, en Porto Alegre, foi definitiva para o crecemento desa parte do Brasil, a participación de voluntarios desde todas as facultades da Universidade de Porto Alegre ou na Bienal de Sao Paulo. Son bienais que, incluso bienais europeas como Manifesta ou Liverpool, involucran a persoas que están nos espazos educativos da cidade e nos espazos de emerxencia artística da cidade. E, polo tanto, é un espazo de experimentación extraordinario, ¿no? Que cando nos organizamos aquí no CEGAC unha exposición, nos non podemos plantexar nin voluntarios, porque va en contra de todas unas normas que están planteadas desde instituciones, ¿no? É unha pérdua. Sí, sí. Digo que algún día habrá que falar da burocratización do sistema público de contratación e como se está convertindo nunha pedra, pero unha pedra gigantesca no camiño das actividades culturais. Vamos, eu que me tropezo nas tareas curatoriales, te tropezas con esa pedra cada 2x3, desde para comprar un bolígrafo ou para facer unha contratación dun axudante, dun alumno dunha facultade que veña a facer unha axuda de comisariado, por exemplo, que sería fantástico para él, ¿no? Pero todo ese tipo de cuestións, bueno, estámonos saindo, non vamos a introducir este tema, pero eso que indica sí, é moi longo. da burocratización do sistema público é terrible, terrible. Sí, e tendría derivadas de todos os xeitos moito máis políticas, ¿no? É dicir, son cuestións que están pensadas precisamente para evitar a corrupción. Sí, sí. No, está claro. É que é así. Temos aínda algunhas, vamos a ser xa un poquinho máis rápidos porque estamos chegando casi aos 60 minutos, pero, bueno, hai algunhas cuestións, a ver, hai unha pregunta que sobre máis alá, bueno, vou ler a pregunta, non? Está máis dirixida a Buxán. A oferta da facultade non é só artística ou dirixida cara a creación,
Noutros países valórase unha formación en Belas Artes para dirixir ou integrarse en departamentos de deseño, comunicación, marketing, desenvolvemento de proxectos. Por que non hai máis interacción entre empresa privada e arte, Facultade de Belas Artes? Que fai a facultade para romper esa barreira? Sí, efectivamente. Esto, bueno, nos atañe a todos, mesmo a historia da arte e o visualizamos todos. É dicir, as carreiras humanísticas, claro que son esenciais e terían que formar parte dos gabinetes dos CEOs, eso ahora que está moi de moda, os CEOs das empresas, terían que ter tamén xente de filosofía, xente de belas artes ou xente do mundo das historias. Efectivamente, pero iso o vemos despois de cote en todos os aspectos da nosa existencia. Eu creo que os gabinetes das alcaldías, os gabinetes dos deputados, das deputacións, etc., terían que ter sempre alguén do mundo das artes en xeral, porque creo que eso tamén é saudable para imbricar as artes en xeral. Antes se falou de ópera, o teatro, o cinema, a literatura, a riquísima literatura galega, as artes plásticas, etc. No contexto da actividade política, empresarial, das empresas, etc. Evidentemente é algo que estamos, como estamos no tema da burocratización que decíades antes, a anos luz de outras culturas, particularmente anglosaxona, na que o tema da cultura o atravesa todo, non? Está en todos os ámbitos e eso se percibe logo porque porque cando se urbaniza un barrio se nota que hai un concepto de arte por medio, cando se crea un espacio sociocultural ou cívico para actividades mesmo, pois non sei, con drogodependentes, pois se pensa na estética, se pensa nas artes plásticas, ou cando se fai un hospital e se pensa nun pabillón, se pensa nas artes e na cultura e nos libros e todo isto que amamos os que estamos aquí, non? Pois efectivamente, isto é algo que todos vemos que fai falla e que por desgraza nos países meridionais é algo que non está demasiado presente. Eu quería decir sobre isto que o arte, o que as artes rompan un pouco as barreiras do sistema artístico, se expandan pola sociedade. Unha das actividades que temos, acabo de ver aquí que para o próximo 10 de abril, é a presencia no CEGAD de dous alumnos de Belas Artes, Salvador Cidrás e Vicente Blanco, que están facendo un traballo máis que extraordinario en canto a aplicar, están facendo en Lugo, na Escola de Magisterio de Lugo, en canto a aplicar as prácticas artísticas, a creatividade, á educación, non? Abrir o seu, digamos que a propia funcionalidade das artes se sai do sistema artístico para meterse na educación. Teñen un blog, teñen un libro editado por Calandraca e están facendo un traballo en canto a eso, a aplicación dos recursos das prácticas artísticas á educación dos máis pequenos, non? Que, bueno, era tamén un pouco por recordar que este é o 10 de abril e que están todos os televidentes invitados, que será unha cousa extraordinaria. Sí, hai unha... eu quería... Porque hai algunhas coincidencias entre algunhas das cuestións que plantexa o público. Hai unha pregunta directamente para USC que pode conectar con a seguinte. Na USC exponse investigacións ou teses sobre a arte contemporánea máis inmediata en Galicia que abordan temáticas como a desta exposición, un pouco a pregunta. Despois hai un plantexamento se hai algún tipo de colaboración entre a Facultade de Belas Artes e a Facultade de Historia da Arte Contemporánea da USC. Sí, ben, gracias. Pois, en canto a tese, sí que hai algunhas teses en marcha.
vinculadas, e algunhas que se teñen leído, ¿no? Somos varios profesores no departamento, sí que hai algunhas que se teñen lido ou están en marcha vinculadas con arte contemporánea galega. Concretamente, en concreto, pois estou con doutorandos e doutorandas que están facendo tamén sobre fotografía contemporánea en Galicia, sobre arte no espacio público, intervencións artísticas no espacio público, que tamén en Belas Artes tamén se leu unha tese tamén que ia un pouco nunha liña moi semellante de Lucía Romaní, certo, non? Despois en traballo sobre arte edición gráfica, ¿no? En Galicia, e logo prácticas colaborativas, ¿no? Experiencias e prácticas colaborativas. O caso máis cercano e doutorandos que están traballando comigo, e entonces, e logo aparte hai outros que se teñen feito exposicións xa un pouco máis chegadas un pouco máis a outras épocas, ¿no? Sobre Eugenio Granel, por exemplo, arte e violencia, ten habido así teses publicadas, sí, efectivamente. Entonces, a nivel de investigación, sí que hai proxectos en marcha, e, bueno, moitas veces o que fai falta son, eso, pois, a veces proxectos máis que cheguen a ter un alcance máis ambicioso ou que máis con colaboracións con outros asentes ou outros grupos de investigación. Con Belas Artes, de feito, tivemos contacto, sobre todo, colaboracións a nivel de proxecto, máis a nivel de proxectos de investigación. Por exemplo, traballei nun par de proxectos, por exemplo, Javier Tudela, ¿no? O Lucía Romaní, tamén, canales alternativos de creación. Tivemos logo uns seminarios tamén no CEGA, que se editaron uns volumes, ¿no? E logo mesmo un proxecto anterior tamén, colaboramos. Son colaboracións polo xeral puntuais, e o que sí que é certo é que a nivel de docencia, de plan de estudos, é complexo, é máis complicado establecer esos vínculos en boa medida porque tamén son universidades diferentes. Bueno, se poderían facer cousas, se podrían incluso plantear para a nivel de títulos incluso de posgrado, é unha opción que se podría ver opcións interesantes de confluencia, pero o certo é que a nivel de docencia a día de hoxe non temos un vínculo forte. Son máis ben vínculos a nivel persoal, a nivel de proxectos de investigación, que tivemos colaboracións ou actividades de outro tipo. En ese sentido, sí que nos vamos coñecendo, ¿no? Xa pasan 2 anos e nos vamos coñecendo e hai moitas confluencias con algúns investigadores ou profesores, ¿no? Queres engadir alguna cousa, Xosé Manuel? Bueno, eu casi un laio para un laio, digo sonrindo para no, que unha mágoa que efectivamente moitas veces pois a historia da arte e Belas Artes, pero eu creo que é algo común ás universidades de todo o Estado, non sei en outros países como é, bueno, pois están un pouco só por fortuna cando hai confluencia de persoas, como está dicindo ben Miguel Anxo, pois entón ocorre esa fusión, pero senón son como sendas absolutamente paralelas que non se entrecruzan. E entón é unha mágoa porque certamente temos tantos intereses comuns que nos unen moitísimas máis cousas que as que nos separan, que é casi difícil atopar as separacións. Entón, por os dous lados, non? Eu creo que teria que ser algo como moi común que en mesas redondas, en conferencias, que houvese un intercambio permanente de profesorado e alumnado das dúas áreas, seguro que sería riquísimo, pero eu en estes 30 anos da facultade vin no pouco agás cousas puntuais como di Miguel Anxo, e creo que, por desgracia, é algo bastante común na Universidade Española, que as facultades de Belas Artes van por un sentido e as historias da arte por outro, e entón bueno, pois é algo que habería que remediar entre todas e todos, pero parece que costa. Sí, eu penso que é unha materia pendiente que temos tanto no Departamento de Historia da Arte como na facultade, ¿no? Que eu creo que é posible facer cousas, é posible e eu espero que se podan facer
máis cousas cara ao futuro, pero é unha materia pendiente que temos a día de hoxe, eso é certo. Si, parecen Moi ben. os compañeiros que quedan para encontrarse na posteridade, non? Bueno, xa nos veremos na posteridade. Mira, Ángel, para rematar, hay una pregunta que está, bueno, entiendo que está dirigida a ti, porque hay una reflexión sobre, bueno, que en la selección de artistas, en la selección hay artistas indiscutibles de las primeras promociones, pero ¿cuáles son los caminos que han iniciado las generaciones más jóvenes? O las diferencias. Que pregunta máis difícil. É unha pregunta moi difícil. Eu penso que, bueno, que nesta, se entendemos polos máis jóvenes, entendemos os últimos, non sei, 5 anos ou 10, incluso dos 30, a característica máis... É unha cousa que xa teño, vamos, reflexionado sobre ela nas últimas exposicións e nos últimos traballos. A característica máis común destes últimos anos é que non hai unha característica común, non? Se pensamos que temos no pasado da historia da arte, xa non na escala galega, sino na escala global, que van sucedéndose como as correntes, non? Agora ven o conceptualismo dos 70, despois chega a volta ao orden dos 80, despois ven os novos salvaxes, ahora estamos nunha época que penso que tamén xa está a punto de cambio, estamos na época un pouco do procesual, a socioloxía, a política, os estudios de xénero. Entón, dentro de pouco, vaticino xa, boto aquí o vaticinio, volverá un novo, porque isto ten ese certo movimento pendular, non? Dentro de pouco volverá un novo orde, volta a orden despois do fartado así máis procesual. Entón, penso que sí, que si tú colles os artistas incluso dos 30 anos, non? Dos 30 anos da facultade, se empezamos polos primeiros, que son primeira promoción, que sería xente como Cidrás, Vicente, dos que acabamos de falar, o Álvaro Negro, o Ruth Masou, a propia Almudena Fernández, se os colles, os ves, non hai neso común. De feito, unha das dificultades do montaxe desta exposición era que non había neso común entre os artistas, máis que haber tido pasado pola facultade nun momento da súa formación. Entonces, as poéticas son absolutamente diferentes, os puntos de partida, as mecánicas de traballo, e penso que eso sería a definición do momento, non? Que tamén non un momento específico das artes, ni de meras artes, sino cultural. Non? Estamos nun momento posiblemente de crisis global, de crisis ideolóxica e de crisis moral. Entón, o que non hai é unha corriente que sea corriente dominante. Aquelo que decíamos nos 80, o espírito da época, que non sei como se di en alemán, pero seguramente Santi o sabe. Zeitgeist. Pois o Zeitgeist desta época é non ter Zeitgeist. Penso que eso sería a definición dos últimos anos da facultade. A mí, xa que penso que estamos pola hora que vexo que xa é moi avanzada, estamos cerrando, gustaríame dicir que para min a conclusión básica desta exposición e deste proxecto é que temos unha colección de artistas no entorno da facultade, sin saírnos do entorno da facultade, que é o territorio que investiga esta exposición, extraordinarios, vamos. Se o dixen na TVG, na última entrevista que me fixeron, e teño que dicilo outra vez, esta exposición estaría defendible ao 100% en calquera institución mundial do mundo. Vamos, artistas non ten nada que ningún problema, nada que achegar. Temos artistas dun nivel extraordinario. E aquí só están 30 dos 60, 90 ou 120 que podían ter sido, non? Quer dicir que esa para min é a conclusión. Que hai unha base de traballo extraordinaria e que, bueno, que entre todos, as institucións, os curadores, os educadores e os políticos, que se cuadra algunos está escoitando, teñen o deber de traballar porque isto non se esmorezca, isto non se acabe morrendo. Sí, para min este proxecto é sobre todo unha reflexión sobre a estrutura, o ecosistema da arte en Galicia. ¿No? É un pouco unha reflexión sobre o estado das cousas nos últimos 30 anos, ou a evolución da arte galega, as transformacións que se produciron
na arte galega neses últimos 30 anos. No? É tamén unha reflexión sobre os factores, no? os axentes. Vemos efectivamente que a idea de ecosistema é cada vez máis sólida, no senso que cada unha dos axentes que propiciaron esas transformacións foron de algún xeito imprescindibles, axudaron, e sobre todo unha visión de algún xeito coral, unha visión colectiva, de consulto, de grupo. E como van aparecendo e desaparecendo as xentes, non? Como aparecen, bueno, compradores institucionais e desaparecen, como aparece, bueno, non falamos hoxe, outro día falábamos na presentación no CEGAC do MACUF e da importancia que tuvo o MACUF dentro do propio ecosistema, non? Tanto as residencias, últimamente as residencias eran fantásticas, moitos, ou polo menos algúns dos artistas que están hoxe nesta exposición pasaron por residencias no MACUF. O sistema de compras das mostras era algo que todos os artistas estábamos esperando como, vamos, como auga, porque era unha das poucas sistemas de supervivencia. Bueno, as propias caixas de aforros, no, pues, as galerías que había cando empezou a facultade, case que todas desapareceron, se non todas, non sei se queda algunha, da 30, creo que é a heroica, 30, resistente. Entonces, creo que o sistema vai mudando, os artistas teñen que seguir vivindo dentro destas condicións cambiantes e agora nestas condicións pois ultra difíciles de que tivemos a exposición montada e o museo cerrado, non? Porque non había posibilidades sanitarias, quer dizer, últimamente todos son dificultades para o propio traballo artístico, pero bueno, o que tú dices un traballo coral, como a propia USC se vai incorporando, a importancia de María Luisa Sobrino xa se dixo aquí xa se citou, teremos unha reunión con ela nunha próxima mesa tamén para recordarlo e agradecerlo, é importantísima como motor activo de traballo, porque se non hai un traballo histórico e analítico, o traballo dos artistas perdese, sin eso non sei que non queda fixado, non, conceptualmente. Entonces, bueno, aí está como os sucesores de María Luisa, entre os que temos aquí a Miguel Anxo, son moitísimos e están por todos os lados ocupando postos dentro deste propio ecosistema, non? Bueno, non sei que máis poderíamos decir. Bueno, eu creo que o que temos que facer é convidar as persoas que nos están vindo a que poidan achegarse a Santiago, ao CEGAC, que poidan ver a exposición, que poidan de algún xeito asistir tamén a esa serie de actividades entre aula aberta e as mesas redondas, que serán actividades, algunhas delas en formato digital, como este mesmo, e outras intentaremos que sexan en formato presencial. De feito, as mesas redondas serán todas en formato presencial. Formato biolóxico. Sí, formato natural, diría eu. Que poidan disfrutar tamén dese esforzo que é fruto precisamente tamén de un conxunto de persoas, de un grupo de persoas que tanto desde a USC, desde fora das universidades, desde a Facultade de Pontevedra, desde o CEGAC, contribuíron directamente a plantexar este proxecto tamén como unha reflexión sobre a arte galega. Por lo tanto, hai un calendario de actividades que está colgado na web do CEGAC. Bueno, quedan por pechar algunhas das actividades. Creo que só unha é a mesa redonda onde estarán Marisa Sobrino, Fernández Cid, Antón Castro, Juan Fernando de la Iglesia, ti, Ángel. É a única que falta por pechar realmente unha data. O resto está xa plantexado. Convidamos ao noso público a esa participación, que sen esa participación quedamos baleiros nese diálogo. Por lo tanto, bueno, pues esperamos tanto na exposición como nas actividades. Moitas gracias a todos vos, moitas grazas tamén a Natalia Poncela,
que supoño que estará véndonos desde a súa casa. Apertas a todos ata a próxima. Moitas grazas. Xa, veña. Hasta logo. Apertas, hasta logo.